Nova vida para o antigo edificio de Facenda en Pontevedra. O Ministerio de Cultura, actual titular do inmoble, pretende trasladar a Talí o Arquivo Histórico Provincial, que nestes momentos se atopa nun palacete no Paseo de Colón, unha medida que se ve con bos ollos dende o Concello. A ver, a min pareceme unha excelente noticia, por moitas razóns. En primeiro lugar, porque a petición que lle facíamos ao presidente do goberno é que non se deixara cair ese edificio, porque logo as inversións sempre son superiores, que estivera destinado a uso público. O edificio situado na Praza da Ferrería non caera no abandono era unha das prioridades do goberno local. Agora o Executivo tende a man ao Estado para conseguir que o proxecto sexa canto antes unha realidade. Incluso non descartan sumar a estes fondos o arquivo municipal. Primeiro tenemos que saber cales son as necesidades que ten o Arquivo Histórico Provincial, cales son a capacidade que vai a ter o edificio, que vai a ser unha obra complexa, porque obviamente un archivo histórico necesita unha cimentación moi potente e necesita ter unhas placas para que soster peso e todo demais. E si realmente hai máis cabida ca do propio Archivo Histórico Provincial, nós estaríamos abertos a calquer tipo de negociación e poder ubicar ali parte do Concello, non? A pesares da satisfacción do goberno local, o alcalde afeou o Executivo estatal ter coñecido polos medios de comunicación os plans para este edificio emblemático pontevedrés. O único que teño que dicir é que me entere pola prensa do que se vai facer. Eso é un problema de falta de delicadeza, pero bueno, non vamos a poñernos tan finos. Agora é un problema de falta de delicadeza, non hai que decirlo así. Sobre todo, Fernández Lores fixo fincapé no importante investimento que isto suporá para a cidade de Pontevedra. Pero cando se fai obra, pois hai empresas de Pontevedra ou da comarca, a poder ser, porque, en fin, máis económico que sean da comarca, primeiro porque hai moitas empresas en Pontevedra que traballan ben, pero eso xeneran actividade económica e emprego, non? Eu espero que igual que se acelerou sorprendentemente, non, este proxecto, pois acelere tamén o proxecto de bombeiros ou a circunvalación de Pontevedra, non? Porque son tamén cousas que son absolutamente necesarias, non?